Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Segismundo Fernández Tizón é un poeta ao que admiro desde o día en que nun local social da Rúa Colón en Ourense, dentro dos recitais periódicos que o Círculo Poético Ourensán celebraba, oínlle recitar un dos seus poemas de amor que me entusiasmou, pois sabedes que ese é un tema que está sempre presente en min. Mais tarde adquirín un dos seus poemarios que é un dos meus habituais de cabeceira. Daquela Sexis tivo un enorme detalle que nunca esquecerei. Creou un poema para acompañar a cada unha das máis de 30 obras pictóricas que presentei no Centro Cultural Marcos Valcárcel. Hoxe, a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a este gran poeta, sendo para min un pracer poñer voz ao poema que Sexis regálanos no número 21 da nosa revista co título Non lle basta. Non lle basta. Móvese entre delirios e ilusións. Invéntase as estrelas cada noite e non lle basta. Mergulla entre as pregaduras da vida para sacar á boia unha palabra. Esa que vaia á gloria e á derrota, e ao logralo mírase e non lle basta. Pero bícao as apalpadelas o resío. Fálase coas musas e nas sombras constrúe mil mentiras agradables. Ri da morte e da vida, axústase a mochila de recordos e faille o amor ás górgonas, enarborando un verso. E crese inmortal por un segundo, e é mortal cada estrofa, cada instante. Bébese o universo en cada soño e síntese feliz e desdichado, pois sabe da fel e da ambrosía, vive oculto no seu angosto paraíso, arróupase cun folio e faise choiva. E non lle basta. Grazas, Sexis.